Bos días, benvidos outro día máis ao canal e hoxe imos recordar aos xogadores do Barro, pero non aos mellores, aos que ninguén recorda. Os que non queremos recordar. Bueno, eu hoxe traio un 11. Un 11 con algún suplente e como non sabe nada. A Sí, como que sei. simplemente lle dixe: vou facer un 11 con xente que non recordamos que pasou polo Depor. Ou que dentro do que cabe, pois A mente dixo, vas olvidar a isto. xente dixo, pa que vas recordar? Vas olvidar isto cando... Olvido, tranquilo, non pasa nada. Non vai pasar nada porque olvides a... Como dicían, de estrellas a estrellados. De feito, hai moito estrellado aquí. Hai moito estrellado. Hai moito estrellado. Parte divertida. Como fixemos este exercicio de que como non sabe nada, como fixo agora un 11 do que el cree que son eses olvidados. O mellor destes vídeos é ter a reacción de como facendo buah! O mellor temos o mismo, Nalgúnas cousas igual sí. Noutras creo que hai moito barro. E aínda por riba creo que camiseta inmellorable para este tipo de ocasión, porque creo que pouca xente recorda esta camiseta. Non a vi nunca nun partido en 6 anos. Eu sí, creo que foi o día do ascenso, vin yo un rapaz, unha rapaza, non me acordo, e dixen eu, buah, que esa teño eu na casa. É que esa non había ninguén. A camiseta que literalmente É ten os nomes buenísimo. de todos os da Copa. É A mí me buenísimo. parece unha camiseta moi bonita. Eh... O problema que tiña era que para combinala coa roupa era un no, cisco. depende, pero tamén fai alusión a da 0405. Tamén. Bueno, con todo isto, portería. Jovanovic xogou un partido co Depor, Vai partido. pero vaya partido. Vai partido. O foi el labrotazo. Aquí incluímos, he de dicir que creo, sí, é o único das temporadas da temporada de segunda. O resto son todos de primeira RFF. Mirenlle sin querer un medio centro, temos o mismo tamén. Buah. Porque fíjeme que ten dúas palabras. Alexander Jovanovic. Era Alexander, non? Que ahora mismo está na Sí, Alexander. Superliga Turca cunha lesión de xeonllo. Que raro. Está fudido. O sea, basicamente eso é sello Barral. Barral fichouno antes de que tivese Sí. unha lesión de rodilla. Barral por unha vez fixo o revés o que tiña que facer. Que é, hostia, está ben, Ficha. Este está ben. A rodilla que tal? Ben, pura hora. Xa verás uns anos o Gen Barral. Mira, te vas a reír, te vas a descojonar nos años, Vale. Seguinte xogador que teño eu. Lateral dereito. Como tiñamos o mismo parte da polla, Porque eu collín o máis embarrado. Alberto Benito. Temos o mismo. Alberto Benito. Ay. Lateral dereito que chegou na temporada 21-22 ano de Borja Jiménez, que todos dixemos cando fichamos. Joder, traemos un fulano de segunda, pero temos a Víctor, está Trilli, tal, non sei que. Bueno, querido Alberto. Un partido. Vaya partido. Eu recordo un partido, vaya partido. Alberto Benito, vou ir buscando por aquí porque claro, que non podo facer spoiler do que ficho, o sea, do que poño. Está no Reus. No Reus. Ai, Dios mío. Bueno, Reus refundado. Claro, Reus refundadísimo. Datos de rendemento. Finou. 3 partidos xogou co Deportivo. 3. Ni uno, Ni 2, ni 3. 3. Na 21-22 xogou o partido famoso co UCAM Murcia. Xogou 74 minutos na victoria contra o Tudelano, é dicir, foi titular un partido co Depor. E xogou 41 minutos contra Unionistas. Como tiña que estar Víctor Trilla para que xogara ele? Non volveu xogar. Normal. Bueno, é que recordemos que Borja nas primeiras xornadas o que estaba mal era Víctor. Era Víctor García. Bueno, central dereito. Dérico Sede. Tío, non me jodas. Dérico Sede lesionado no segundo partido de Liga. Tes o mesmo, xo sei. Lesionado no segundo partido de Liga de talón de Aquiles. Talón de Aquiles, aparte, cando aínda non se vían moitas lesións de talón de Aquiles, reventou el.
Recordemos que Derico Sede no seu día na 13-14 fora antes a caso 21 que Pablo Insua. Sí. Porque xogaba no Madrid, basicamente. Básicamente. Xa está. Pero recordemos, chegou aquí e... Non xogara mal, pero o partido non daqueles. Bueno, é que xogou un partido que foi o de Compostela e o partido seguinte non pegou o pé. E logo acabou no Pontevedra. Sí, no Pontevedra. A de Dios. Vale. Central esquerdo. Pablo Trigueros. Vale, non eu puxen a outro. É que ese dixen, vou ter un pouco de respeto, vou puxer outro peor. Pablo Trigueros que xogou... Ponce. No, e agora está no Lugo. Sí. Pero Pablo Trigueros que viña No Villarreal xogar tamén. de xogar na Ponfe en segunda, Que a mí non me desgustaba. que aínda por riba marcou gol en Riazor coa Ponferradina. Sí. Pero en propia. Saía da cantera do Villarreal este pavo, ou algo así. Pode ser, pode ser. Porque a mí non me desgusta. A ver, que barba de merda tes meu rei, tío. Por favor. Eu o que si recordo é que Que es? en Majadahonda que fomos a ver ese partido que gañamos, se non me trabuco 2-0 ou 2-1, vimos a Pablo Trigueros despois e iba mancado, como sempre. 15 partidos xogou co... Ah, non, 15 esta temporada co Lugo, espérate. Vamos mirar 21-22. Buah. É que 9 partidos. Home, que Dous de estaban Copa. Borja Granero por diante. Xogou titular no partido famoso da Copa que xa viramos ti máis eu xuntos. Golazo de Doncel. Non o puxen a Doncel, Eu puxen un peor. Que eu puxen a 2, que Dios mío. Mira, eu puxen... Eu puxen a teño dous pola banda. unha media punta, chaval. Eu puxen a 2 pola banda, que Dios mío bendito. Teño do unha meu media corazón. punta do terror, eu. Pois, claro, é que xogou 7 minutos. É que aquí é onde che digo. Partido do Majadahonda viña de xogar en 3 dos primeiros 5 partidos. Estivo sen convocar 7. A ver, Xogou contra o Majadahonda tamén vos dijo. Tiñan diante a Jaime e a Peña, e Borja Granero. que eran os mellores centrales desa división, basicamente. Sí, non contaba. A Peña xogou en segunda división e Jaime estuvo conosco. Sí, sí, sí. Lateral esquerdo. Aquí teño 2 nomes. Cal tiña eu? Aquí teño 2 nomes. Espera, cal tiña eu? Orets Lebedenko. Bueno, eu non o puxen porque Orets Lebedenko e apuntei o segundo nome eu teño dous tamén. Diego Aguirre. Vale, eu teño de primeiro a Diego Aguirre e de suplente a Alberto Retuerta. Barrísimo, Barrísimo, as dúas Lógicamente, o meu central esquerdo, o sea, o dereito é Derek e o esquerdo Abdullah Lleva. Bueno, é que a Dura lleva dentro do que cabe. Creo que a xente sí que recorda que o terrible que foi. No, é un fichaje que todo o mundo sabía que iba a salir mal, que era malo e que non daba o nivel. E igualmente fichamos. E eu, como sempre, abandeirado de intentar defender casos extremos, tratei de defender ás veces o seu rendemento. Con paso dos anos era imposible defender o seu rendemento. Suplente de centrales, alguén que o quixen que quedase no Depor, Pepe Sánchez. Pero Pepe... Bueno, a ver, Pepe sí que foi Tiña 20. olvidable, pero tiña 22 anos cando chegou, Sí. agora está no Albacete. Sí. Está xogando en Pero, segunda. en plan, que a xente non se acorda. Home, normal. Marcoulle un gol a Castilla. Foi o punto. Bueno, pois iso, Diego Aguirre eu o poño como suplente porque era o suplentazo de Héctor Hernández. De Abarth 500 verde. A mí me gustaba. Non rendira mal. A mí me gustaba. Non rendira Notábase que era máis media punta extremo que lateral, pero a mí me gustaba. Está xogando no Ciudad Real. Bueno, A mí non me gustaba este pavo, Pareceme mellor que Héctor. hombre, que era un fulano que viña de xogar De Primeira Numancia. División, Numancia, tal. Non era un fulano do mal rendemento. 20 partidos co D por 2 asistencias. Sí que é verdad tal. Alberto Retuerta que mirei hoxe. Solamente 5 partidos co D por en 2 temporadas. É que tuvo que ir antes o Fabrir ese pavo. Sí, a verdade é que sí. E logo, pois, temos a Lebedenko, que foi fichaxe invernal Da no ano 22-23. na 22-23 de Cano. Está xogando no Vitoria Guimaraes. Bueno, sol. É dicir, está xogando... Xogou Conference, pode ser? O Vitoria Guimaraes. Non caigo, Non te sabería dicir. Pero bueno, Tipiño que tampouco fixo mal, deunos un gol fora da casa que significou a única vitoria fora da casa desa segunda volta, que fora contra o Talavera de la Reina. Viu de suplente e tal. 17 partidos, un gol. Porque esa temporada tíamos laterales esquerdos a... Raúl García Carnero, Retu e máis Lebedenko, Lebedenko.
Vale. Comeza a mística. Uf, temos o mismo. Mediocentros. Aquí xa vou dicir os dous nomes seguidos. Xogou Luca Murcia. Roberto Olave por un lado, o home que reventou unha porta de merda tamén, hai que dicilo, do campo de Unionistas. Sí. E Rafa de Vicente. Sí. Eu puxen a Gandoi antes que a Olave. Bah, pero andoi. Aquí tratei de non poñer os canteiras, de non, por así dicirlo, poñerlles na... Se non puñe tamén a Olave. O Olave sí que é verdade que a xente vai non recordar máis, e dos que a xente vai recordar. Non, mira, vou poñer Rafa de Vicente ou Thiago, coño. Dios mío. Rafa de Vicente que viña como xogador de ascenso, xogador que estivera no Racing de Santander anteriormente, no UCAM Murcia, xogador que tiña moito caché para a categoría, porque tiña máis caché que, por exemplo, Isi Gómez, cando veu as temporadas seguintes. A mí gustábame. Pero non entrou polo ollo. Todos sabemos por qué. Non entrou polo ollo. Hai que dicir que ese ano Villares está a un nivel moi bo, o ano de Borja está a un nivel moi bo, e estaba Les Bergantiños que estaba no penúltimo ano. Sí. E aínda nese ano Bergantiños tampouco foi tan declive físico, o declive foi o ano seguinte que xa era en plan de Alex, non. Querémoste moito, pero non. Bueno, ese é o meu doble pivote. Foi media punta. E aquí entra, é que o tema de dicir Doncel a min abriume unha brétema que tiña na cabeza. Mira, como teñas o extremo esquerdo, mismo que min, eu vou partir a puta polla. Podes ir os meus antes? Veña. Pero dime a liña de media puntos, porque... Sí, de dereita a esquerda, Dereita, Jovanovic. Hostia, Sasha. Sasha, golas Racing Santander, o ano que descendemos a segunda B. Media punta, lógicamente, Don Nacho González. Vale. E extremo esquerdo, Raína Ximencho. Vale. Raína Cemento tamén o teño. Pero, eu teño como media punta. Con Menudo suplente. E tamén Carlos Menudo, sí. Aquí vai haber algún que vaille petar a cabeza. E tamén a suplente Menudo. Álvaro Rey pola dereita. Álvaro Rey, non me acordo. E Quique Saverio pola esquerda. Quique Saverio tamén, sí. Eu non os puxen porque os tiña máis recientes. Porque os recordaba demasiado. Que Quique Saverio a min era unha cousa. Podía parecer Maradona nun partido e logo non tocar un puto balón noutro. O Rei... E logo arriba, pois... Falando de reis, o rei dos golos. Rui Costa. Temos o mismo. Teño de suplentes a media punta Menudo e a José Lara. É que José Lara eu tamén o pensei. É que no tema arriba hai moita broza. Tema dianteiros... Suplente de Rui, puxen a Gorka Santamaría. Tema dianteiros hai Arturo, que o imos recordar todos pola gran cagada en Ferrol. Gorka. Que máis? Diego Roland. A Longo... E xa. Samuel Elón, porque era? E bueno, Claudio Bobí. Rui Costa, Gorka Santamaría, Adri Castro tamén estaba por aí. Estaba tamén xa por aí. É que o mellor da dianteira que tivemos no Barro foi Miku Quiles, Joder, vaya dianteira. Mira que de Miku rajamos todos, pero ben, que o deixamos ao paisano cuns buracos na espalda impresionantes. Miku tiña máis calidad que Dios. Bueno, que terror. Vídeo cortiño, vídeo para abrir as mentes. No, vídeo para... O sea, comede despois de ver este vídeo. Eu quero comentarios comentarios aquí da xente de cantos nomes algún dixo buah, isto pasou. Basicamente. E hai algún tamén que, se ora o diximos así por decir... Están pensando que eu sei que hai un tipo. A ver, que logo está, por exemplo, Antoñito, pero Antoñito é Aura. Antoñito era Aura. No, sei que hai un fulano por aí solto, do cal me olvido. Porque Arturo xa estaba, sí. É que na media punta falta alguén, tío. Había un faneca brava destes que faltaba. Que eran Raí, Nacho... Era o ano de Queco. Pero Queco era o único bo, joder. Queco o que penou é que claro, Queco viña de segunda división e todo o día era en plan de Queco ten que irse de 5 todos os días e marcar 2 goles todos os días. Non. Coño, Ibai Gómez!
Ah, bueno, pero aí vai... Eu xa xudei dele. Ibai Gómez, eu non me acordei hasta ahora mismo. Eu sí. Eu sí. Ibai Ah, e outro que tal Víctor Narro. Víctor Narro E William de Camargo. e William de Carballo. Que agora William de Camargo está xogando no Lorca O Deportivo. William de Carballo, que grande. Bueno, e con este repaso finalizamos o vídeo cortiño, Perdón. vídeo dos que ides chorar despois de tal. Ides chorar porque estamos en primeira e pasastedes por todo isto polo camiño. Sobrevivimos a esto, Que algún destes, eu volvo a repetir, algún destes xogadores non era mal xogador. No. Hai algún que sí. Hai algún que era A mal ver, xogador. eu daqui realmente, dos que estaban aquí, Benito era un xogador meh. Trigueros era un xogador meh. Que logo fixo boa temporada. Rui no Costa Nastic. foi para Portugal, eu fixo ben, Sí, sí, en Portugal ademais Marcara como- as 2 semanas estaba marcando goles. Sí. Rafa de Vicente tamén parece un xogador aceptable. Saberio, Sabería Viña Carrolla jodida tamén, che digo. Saberio que foron carreiras moi raras. Álvaro Rey fora un moi bo futbolista. Viña de Ecuador ou Salvador? Bolivia. Bolivia, Viña de Bolivia. matabas. Entón, bueno, pois este é o noso 11. Lunes de terror. Vou poñer os dous. Xa que fuches dicindo tamén os teus, vou poñer os dous. E así creo que queda mellor o... Porque a falta dun susto, dous sustos. E nada, esperamos que vos gustara o vídeo. Perdón outra vez polos pesadelos que estamos Por menos é revivindo. cordios, son menos de 20 minutos. Vémonos no seguinte vídeo aquí no canal. Chao. Chao.